apoiar con unha presentación para que un pouco, bueno, facer máis áxil tamén a explicación, non? Ben. Ben, o contido do webinar de hoxe, pois, dividímolo en 5 partes, vai ser moi áxil, non? Esperemos agardar agardamos terminar en cousa de media hora ou así, esperamos. Imos falar de por que facemos este webinar, que razóns hai para facelo, non? Porque é unha cousa así un pouco que pode sorprender un pouco, non? O alcance do cálculo que imos da metodoloxía que propoñemos para calcular as emisións de sector terciario, a que nos referimos, non? Con ese cálculo, o procedimento que propoñemos para facelo e as alternativas que hai tamén, a ferramenta para o cálculo, en que consiste, e faremos un exemplo de cálculo, bueno, máis ben de como vai dando resultados a propia ferramenta, non? A razón deste webinar é basicamente porque xa sabedes que nos PACES hai unha parte co inventario de emisións de referencia, na parte de mitigación, que se utiliza como o seu resultado se utiliza como sobre o que se aplican os compromisos de mitigación de emisións dos municipios adheridos ao pacto das alcaldías, e ese inventario de emisións de referencia ten que incluir como mínimo 4 sectores, non? O municipal, o terciario, o residencial e o transporte, non? Por facer así un pouco de memoria, o municipal pois son os propios datos de consumos municipais que todo concello ten, non? Con máis ou menos antigüedade e máis ou menos ordenados, pero que pode ter o concello. O terciario é o que se refire, aínda que despois Nacho explicará máis polo miúdo o alcance da ferramenta, pero o terciario refírese máis aos edificios e equipamentos, os edificios do sector terciario e os equipamentos das administracións que non son a administración municipal. O residencial, pois edificios residenciais, as vivendas, e o transporte, pois ten 3 partes, que parque móvil, privado e público. Ata agora, nós tíamos dábamos estimacións dos sectores privados, tanto do residencial como do transporte. Tíamos disponibles para os concellos ferramentas para manexar os propios datos correctamente cos seus nas unidades correctas e demais, non? E utilizando os factores de conversión de unidades correctos. Para o sector municipal e o parque móvil do transporte. Dábamos unha ferramenta moi sinxela para estimar os consumos do sector público, pero non dábamos nada con respecto ao sector terciario, non? Entón, o que fai esta ferramenta é cubrir ese oco, non? Para que o sector terciario tamén sexa incluído no inventario de emisións de referencia. Isto é interesante porque, ademais, no proceso de validación dos PACES, que sabedes que fai a Oficina Técnica da Comisión Europea despois de ter aprobado PACES e subido a plataforma, pois ese proceso de validación, cando van chegando informes de validación, unha recomendación xeral dos concellos que non incluíron no seu PACES, no inventario de emisións de referencia do seu PACES, o sector terciario é que inclúan. Non é unha obriga, pero si unha recomendación, porque hai concellos, sobre todo cando teñen bastante complexidade ou teñen un parque empresarial ou tal, pois ten un peso moi importante este sector terciario e influe moito nas emisións, non? Entón, esta razón, son as dúas razóns, non? Da recomendación da Oficina Técnica da Comisión Europea e completar, digamos, o paquete de ferramentas que temos disponibles para os concellos para elaborar o IAR, non? Voulle dar paso a Nacho, que vai
un pouco comandar o resto da presentación. Bueno, moi bons días a todos. Vou empezar explicando o que ven sendo o alcance do cálculo que vamos a propoñer. Dentro do sector terciario, pois, atopamos todas as actividades de comercios de bens ou servizos que nos podemos imaginar, como sexan farmacias, panaderías, cafeterías e todo este tipo de negocios que hai en todos os municipios. Tamén entraría aquí todos os equipamentos públicos que non están administrados polo Concello, senón que están por unha administración distinta, pero non entran dentro exactamente desta ferramenta porque xa se poden obter os datos a través de outras administracións do municipio. Ora, si seguimos. Sí, indicar tamén que as instalacións e consumos enerxéticos que son pagados xa polo Concello, aínda que sexan centros de ensino e demais, non están incluídos no sector terciario, sino incluínse normalmente no sector municipal. Vale, e o procedemento proposto pois é un procedemento sinxelo. Sería seguir un orden lóxico, que sería primeiro saber todos os negocios deste sector que existen no municipio, obter os datos enerxéticos de consumo de todas as fontes enerxéticas que son feitos por estes negocios e son facer un sumatorio de todos para obter o consumo por fonte enerxética do sector terciario e a partir de aí pois calcular as emisións asociadas a cada unha das fontes enerxéticas según os factores de emisión. Para conseguir isto, máis explicado, pois para a elaboración do listado bastaría con obter un listado ou con un número de todos os negocios e sería importante saber dividilos en un ámbito de traballo. Máis adiante, na ferramenta, saberemos que nós propoñemos unha división por tipo de negocio que consideramos bastante exhaustiva e que creemos que se adapta a todas as tipoloxías que pode haber en todos os municipios. Tamén sería moi importante, na medida, se é posible, na medida do posible, contar con datos de superficie. Sabemos que quizá en moitos casos non vai ser fácil ter este dato, entón propónse tamén un cálculo alternativo no que non se utilizan estes datos, pero sería máis exacto se se contara cos datos de superficie. Unha vez temos o listado, non existe ningunha fórmula que permita estimar o consumo asociado a cada tipo de negocio, xa que son negocios moi distintos os que nos atopamos dentro do sector terciario. Polo que o que aquí propoñemos, que xa foi aceptado en outros espacios, é realizar enquisas aos negocios. Naqueles mismos proporcionen os datos relativos ao consumo enerxético, tanto eléctrico como das diferentes fontes de enerxía. Por iso, o que se propón sería realizar enquisas nas que os negocios cubran os datos de data de realización da enquisa, o tipo de negocio que é, a superficie de instalación, por si traballamos con datos de superficie, o consumo de electricidade anual, se teñen outras fontes de enerxía, como pode ser gas natural, gasóleo, pois se a teñen e canto consumen desto. En canto ás enquisas, hai que destacar que, polo que nós sabemos, nos espacios que realizáronse físicamente, pero tamén que habería posibilidade, se os municipios teñen os datos de contacto das empresas, realizados de maneira telemática, proporcionando a enquisa de maneira online e que os propios negocios a cubriran e enviaran de volta. Unha vez temos as enquisas cobertas polos negocios, hai un problema aquí. O idóneo sería enviar as enquisas a todos os negocios para ter os datos completos e precisos. Sin embargo, na maior parte dos municipios existen moitísimos establecementos, polo que resulta moi complicado e moi pouco práctico que todos os negocios respondan a isto. Polo que propoñemos unha alternativa, que é realizar unha mostra estadística na que, mediante unha fórmula estadística, se seleccione un subconxunto que represente ao total. E desta maneira, haya que facer menos enquisas. Distribuir, por exemplo, ao mellor de 120 negocios que hai nun municipio, conseguiríamos ter só que facer a enquisa a 40. E repartiríamos eses 40 de maneira proporcional entre o tipo de negocio.
Esta mostra estadística está explicada na metodoloxía Works, no PDF que se vos vai proporcionar, e basease nos estándares, nos datos, nos umbrais típicos de confianza e de probabilidade de éxito e de marxe de erro. Unha vez tuveramos estas enquisas respondidas, pois sería moi sinxelo, sería extrapolar os resultados obtidos para cada unha das fontes de enerxía para cada tipo de negocio. Aquí habría dúas variantes, calcular en función dos metros cuadrados, se temos eses datos de todos os negocios, ou calcular en función do número de establecementos, que é a outra opción máis sinxela. Hai que destacar que é importante ter en mente traballar cas unidades correspondentes. Nos propoñemos traballar con kilovatios hora a hora de realizar os cálculos, porque na maioría dos casos as empresas que proporcionan os combustibles ou as empresas eléctricas danlle os datos en kilovatios hora aos negocios. Creemos que van ser esas as unidades que vos van eles a dar a vos. Sin embargo, a hora de entregar os resultados finais no PACES hai que traballar en megavatios hora. E unha vez temos os consumos, pois sería tan sinxelo como aplicar os factores de emisión a cada unha das fontes de enerxía. E aquí hai que aplicar os factores de emisión correspondentes ao ano de referencia do IER que se está a realizar. Isto implica dúas cousas. Por un lado, complica que se poidan considerar como medidas de aforro do sector terciario medidas que se fixaron antes de realizar este inventario, xa que tanse tomando os consumos actuais. E, por outro lado, cando se volva a facer o inventario de emisións, verase unha disminución das emisións ao aplicar os factores de emisións máis actuais. Ora, vou explicar un pouco a ferramenta que fixemos, que é unha ferramenta feita en formato Excel, no que hai dúas opcións que varían en función de se contamos cos datos de superficie ou de se non temos eses datos. E a finalidade desta ferramenta é facilitar os cálculos na medida do posible e automatizar os resultados. A ferramenta, cada Excel poderedes ver que está formado por 4 tábuas. Unha tábua na que se calcula o número de enquisas a realizar, unha tábua na que se introducen os datos da enquisa e dúas tábuas que aportan tanto os consumos como as emisións. Na primeira tábua, que é a do cálculo da amostraxe, pois os concellos, as persoas encargadas de realizar os PACES, teñen que introducir o número total de negocios de cada tipo. E de maneira automática xa se obtén o número mínimo de enquisas que hai que realizar para obter un resultado representativo do total. E, no caso de que se traballe con datos de superficie, pois habería que introducir tamén o valor medio de cada superficie de cada tipo de negocio. Por exemplo, en cafeterías, pois a superficie media do total. Despois, unha vez teñemos este dato, faríamos as enquisas, según o número que obtuvemos, e introduciríamos os resultados das enquisas, donde, por cada fonte de enerxía por tipo de negocio, introduciríamos os kilovatios de electricidade, de gasóleo, etc., das diferentes fontes de enerxía, e o número de enquisas realizadas. E no caso de traballar con superficies, pois a superficie dos negocios enquisados. E xa, de maneira automática, obteríanse os resultados tanto de consumos finais como de emisións. En canto a consumos, obtense os resultados en kilovatios hora e en megavatios hora, que, repito, son os datos que hai que utilizar no PACES. E na tábua de emisións obtéñense as emisións asociadas ao sector terciario totais do ano de referencia que tamén se escolle dentro do Excel. O propio Excel ten unha casilla onde se escolle o ano no cal se fai o inventario de referencia. Ora vamos a ver un exemplo de cálculo real, que creo que é o máis visual. Este sería a primeira tábua, onde a persoa encargada de realizar o PACES cubriría a columna verde co número total de negocios por tipoloxía. Por exemplo, 5 panaderías, 5 negocios de tipo farmacia, ópticas, etc.
Neste concello, por exemplo, terían un total de 123 establecementos pertencentes ao sector terciario e mediante unha mostra representativa só terían que realizar a enquisa a 44 deles, repartidos de maneira proporcional entre cada tipoloxía. Non valería con facer os 44 ao mesmo tipo de negocio porque non sería representativo. Despois, realizaríamos as enquisas. Como se pode ver aquí, este é un exemplo de enquisa, que son moi sinxelas para cubrir polos negocios, no que, por exemplo, este é unha enquisa inventada dunha cafetería que cubre os seus datos de superficie, o seu consumo eléctrico anual, porque na maioría dos negocios van a ter consumo eléctrico, e despois especifica que ten outro combustible, como pode ser o gas natural, outra fonte enerxética, vamos, que ten un consumo de 7.000 kW ao ano. É o ámbito de traballo, pois que é unha cafetería, un bar, un pub, que é o que nos permite a nós despois diferenciar as enquisas según o ámbito de traballo. Unha vez temos feitas as enquisas, sería transpoñer estes datos á táboa de resultados da enquisa. Aquí é importante saber que nas columnas temos as fontes enerxéticas. Por exemplo, na fonte enerxética de electricidade, iríamos ao tipo de negocio que estamos a cubrir, panaderías, pastelerías, confiterías, por exemplo, e cubrimos co número total, o sea, cos kilovatios totais de electricidade dos negocios enquisados dese tipo e o número total de mostras. E así con todas as fontes enerxéticas. Si, por exemplo, temos, no caso de un tipo de bares, por exemplo, e enquisamos a 10, e os 10 teñen consumo eléctrico, e só 2 teñen consumo, por exemplo, de gas natural, habría que poñer o número de mostras 10. Nesta tabla houve un erro que pon 2, pero habría que poñer 10. O sea, o número de mostras sempre é o total dese tipo que se fixo. E xa despois, o consumo de cada fonte, pois a suma do que nos pasaron eles nas enquisas. E unha vez coberto isto, xa de maneira automática o Excel fai a extrapolación para o total de negocios do sector terciario. E xa o teríamos na fila de abaixo, tanto o consumo por fonte enerxética en kilovatios hora como en megavatios hora, que é o importante e o que nos interesa a hora de realizar o PACES. E tamén, de maneira automática, o teríamos as emisións de CO2 nunha tabla como esta en toneladas de CO2. Estas emisións, como xa dixen, están en función do ano de referencia do inventario de emisións. Sería isto a ferramenta que propoñemos para calcular o consumo e as emisións do sector terciario. Non sei se tedes algunha pregunta ou algunha aclaración que sexa necesario facer. Se Miguel quere dicir algo que quizás se me olvidou dicir ou calquer cousa. Simplemente que ao longo da semana que ven estará disponible na plataforma a ferramenta e tamén unha metodoloxía que explica como se deseñou e como se usa. Vale. Non hai preguntas, podes facer tamén as cuestións, plantealas a través do chat. Non hai preguntas. Bueno, eso que quedou claro. Quedou clariño todo. Ben, pois nada, pois se non hai preguntas, bueno, decir tamén que o repetiremos, non, máis adiante, para un pouco subsanar o erro que houve coa plataforma e que todo o mundo que este interesado poida asistir, non? E tamén que subiremos á propia plataforma a grabación desta explicación de Nacho, vale? Para que todo o mundo que queira volver sobre ela, pois que poida facelo sin problema. Pois nada, nos despedimos aquí e gracias por asistir unha vez máis.
Bos días a todos. Gracias. Adiós, gracias.